O Goberno de Vilagarcía nega que a Xunta rexeitara o borrador do PEXOM, si recoñecen que o Executivo Autonómico fixo un requirimento de nova documentación, un trámite que aseguran é habitual. Como é un trámite moi habitual, no seu primeiro mes de cando están examinando este plan xeral, fixeron unha serie de requerimentos, fixeron unha serie de requerimentos, pero son requerimentos de trámite, non son requerimentos que digan que o plan non está adaptado á lei do solo, ni moito menos, sino que son, como che digo, un procedimento habitual que lle pasa a gran meirande parte dos concellos e neste punto no que estamos agora mesmo. A edil de Urbanismo defende o traballo realizado polo actual Executivo, non así a xestión de Tomás Folea, que responsabiliza da tardanza do plan. Nos fixemos o noso traballo, o traballo está feito e moi ben feito na Xunta de Galicia. Isto non houbera ocurrido se o goberno anterior hubiese traballado no seu momento, non deixara o plan xeral no caixón como deixou e agora vémonos que o problema de que a empresa é certo que ten un grave problema interno e que nos está afectando un poquiño polo tema da xestión e polo tema desta finalización a que queremos chegar. Agora dende Rabella están en conversas coa empresa encargada da redacción do PEXOM que hai uns meses fora comprada por un grupo chinés, unhas dificultades internas que se reflicten na tramitación do plan. Si é certo que se complicou un poquinho, que eles non teñen pensado seguir co planeamento e nós temos que ver se sacar a licitación, se realmente que rematen eles este proxecto, que realmente era o trato o que xa faláramos anteriormente, que polo menos tiñan que terminar estas fases de proxecto. E, contemplar algunhas outras opcións de cesións de contrato ou ver calquera opción que sexa viable. O que si aseguran é que este retraso na entrega da documentación requirida non vai afectar a aprobación ou non do borrador proposto como PEXOM de Vilagarcía. Non hai ningún prazo para poder entregar eses documentos, simplemente o documento segue na Xunta, eles non siguen evaluando o documento mentres non aportemos esa documentación e cando aportemos esa documentación, que espero que sexa pronto, seguirán evaluando o plan xeral para nos poder chegar a ese informe da Xunta de Galicia. Segundo explicou Paula María, hai preto doutros 16 concellos galegos que están a padecer estes retrasos, provocados polas dificultades internas da empresa encargada da redacción.